Acordado no último Consello Nacional do Bloque Nacionalista Galego antes da vindeira Asamblea Nacional, onde será elegida unha nova dirección. Todos e todas xa sabemos que terá lugar esta Asamblea Nacional o 28 e o 29 de xaneiro, que dará comezo sábado 28 ás 11:30 da mañá, e que dunha maneira libre, democrática e soberana o Bloque Nacionalista Galego, o conxunto dos afiliados e afiliadas, decidirá que proxecto político poñemos en riba da mesa, ofertamos, polo tanto, a sociedade galega a partir dese día, que modelo organizativo, que persoas dirixirán o Bloque Nacionalista Galego, polo tanto, o seu Consello Nacional, a súa executiva e a súa portavocía nacional, e quen encabezará a candidatura do Bloque Nacionalista Galego ás vindeiras eleccións galegas e, polo tanto, quen será a persoa que optará a presidencia da Xunta, ¿no? Polo tanto, con un fin que nos unirá a todos e a todos de conseguir un BNG máis útil para a sociedade galega, cos problemas actuais que está a atravesar. En calquer caso, a orden do día que supoño que a coñecedes, pero se non a digo, bueno, se aprobou o ditame do regulamento, das teses, dende logo, pues, se designaron secretarios e secretarias, moderadores e moderadores, e os ponentes nas comisións que terán lugar no marco desta Asamblea Nacional, e se aprobou un informe de xestión.